Un dos concellos máis beneficiado polos orzamentos autonómicos é o do Porto do Son, con investimentos por valor de 7 millóns de euros. Destinaránse á reordenación da fachada marítima, a depuradora de Queiruga e o proxecto de seguridade viaria no acceso ao Porto Sin. Pola súa banda, en Boiro acometeránse os pantaláns para embarcacións bateiras en Cabo de Cruz, cunha partida de 2 millóns de euros que forma parte dun proxecto integral que ascende aos 7 millóns. Ribeira recibirá un investimento d'1 millón para os colectores da EDAR. Tamén máis d'1 millón de euros irán destinados ao Concello de Noia, unha partida próxima aos 800.000 para melloras portuarias, outra de 200.000 para actuacións en materia de saneamento e 300.000 para eficiencia enerxética. Ademais destes investimentos, compre destacar o preto de 1,5 millón para a ampliación do Hospital Comarcal ou a reserva dunha partida de 4,5 millóns repartidos en 2 proxectos, a mellora do sistema de depuración e saneamento da ría e a ampliación da EDAR Rianxeira. As contas autonómicas rexistran tamén un orzamento de 200.000 euros para obras nas áreas de rehabilitación integral de Muros, Noia e Rianxo.